chegou a noite de Samaín e a familia monstruosa preparábase para ir pedir truco ou trato. Como sempre, os seus pais non os podían acompañar, porque a noite de Samaín era noite de máis traballo para os monstruos maiores, xa que tiñan que ir polas casas metendo medo. Comenzaremos presentándoos os irmáns monstruosos. Primeiro, os irmáns maiores, Bola de Lume e Malaister. Despois debemos presentarvos os máis tímidos, os enmascarados Centauro e Vampirín. E a continuación, os xemelgos Cuatripatis, Patitas e Saltiños. Os mellizos Iceman e Olliños. E os cuatrillizos Boca Cosida, Renito, Colmilliños e Rosy Sonri. E pasaremos agora a presentar aos máis larpeiros e comechóns Cubiño, Light e Cupcake. E deixamos para o final os máis pequechiños, Yeti, Flequillín, Punter e o chiquirritín de Chucky, que aínda só ten un dente. Todos os monstruos comenzaron a preparar os seus disfraces para ir pedir truco ou trato. Uns de Mozna Cadáver, outros iban de Frankenyeti, Conde Drácula, bebés asasinos, fantasmas, meigas. Estaban realmente monstruosos e moi pero que moi emocionados. Pensaron comenzar coa casa de Manel, que vivía no P3. E cando chegaron, timbraron o timbre e Manel apareceu vestido de Conde Drácula. Cando veu a 19 monstruos terroríficos na súa porta, asustouse tanto que chamou chorando a súa nai. Mamá! ¡Socorro! E liscou correndo dali. E como ali xa non había caramelos, eles tamén liscaron cara a outra casa. Ao lonxe puideron ver unha casa con altas torres e un cemiterio ao seu lado. Entón Yeti dixo: Como mola esa casa, imos irmáns? Pero Chucky, como era moi pequeno, respondeu: Non me parece que sea nada interesante. Por moito que intentaron consolar a Chucky, non quiso entrar, quedando fora do recinto daquela terrorífica casa. Cruzaron a versa chirriante e co medo chegaron ata a porta da casa. E cando se dispuñan a abrila, a porta abriuse soa. Escoitáronse uns pasos ao lonxe. Con medo, algúns botaron a correr, coa mala sorte de ir parar ao cemiterio da casa. Pero Light, Yeti, Iceman, Cubito, Centauro, Olliños, Cupcake, Patitas e Colmilliños decidíronse a entrar. Unha vez dentro da casa, escoitaron unha música diabólica que viña da planta de arriba da mansión. Os mellizos e os enmascarados decidiron subir, mentras o resto quedaba inspeccionando as diferentes partes da casa. Na parte de arriba esperábaos unha boneca diabólica cun coitelo na man. Os mellizos co susto caeron escaleras abaixo, mentras os irmáns enmascarados correron a esconderse nun armario. Os mellizos, Olliños e Iceman, coxeando, sangrando, arrastrándose, conseguiron chegar a xunto do resto dos irmáns e contáronlle o que viron con voces moi temblorosas. Hai unha boneca diabólica arriba, un coitelo na man. Hai que axudarlles. Pero cando se dispoñen a ir a axudar, o corredor mudou de aspecto, volvéndose moi longo e moi escuro. E ao lonxe só se oía unha voz dunha muller berrando. Mentres tanto, arriba, Centauro asomou a cabeza fora do armario e dixo: Todo especial, exacto. E os irmáns decidiron sair, pero de súpeto, uns escaletos que estaban na parte de arriba do armario saltaron en riba deles, aplastando os dous irmáns. Loitaron e cunha patada lograron estampalos contra a parede, quedando todos os osos dos esqueletes polo chan, e eles co medo xa non sabían que facer, só corrían en círculos pola habitación. Ata que da ventá saiu unha misteriosa luz cegadora, que os asustou tanto que botaron a correr escaleras abaixo en busca dos seus irmáns, coa mala sorte de equivocarse de dirección e acabar nunha cociña onde polas paredes corría sangue, e como non saíron tamén pitando, buscando a porta para sair da casa. Pero cando toparon, a porta estaba atracada cun cartel que puña: Esta porta só se abrirá ao chegar o día.
Mentras tanto, no cemiterio, os irmáns fora de lume e Naraister sentiron que algo lles agarraba dunha perna. E Naraister dixo: Chucky, solta unha perna. E Bola de Lume contestou: Chucky non está fora da casa. Entón que é? Os irmáns miraron de repente cara ao chan e viron unha misteriosa man saindo dunha tumba. Os outros monstros tiraron con tanta forza que a man quedou desgarrada e soltouse e saiu disparada voando polos aires e estampándose contra a ventá da casa. Co pánico quixeron sair do cemiterio, pero unha rengleira de xente encapuchada, con candís acesos, tapaba a saída da porta. Saltiños berrou: Oh my God! A Santa Campaña! pero de repente, fora do cemiterio apareceu Chucky, que axudándolle saltou en riba da morte que ia cunha gadaña encabezando a procesión e berrou. Todos meus irmáns! E golpeándolle na cabeza tirou no chan. O resto aproveitou a ocasión para escapar. Chucky, armado cunha gadaña e o resto dos irmáns monstruosos decidiron ir a axudar os que estaban dentro da casa. Intentaron abrir a porta, pero non puideron. Boca cosida dixo. E a súa irmán tivo que traducir. Boca cosida din que podemos usar a gadaña para abrir a porta. Punter colleu a gadaña e dixo. Unha, dúas, tres. E dun golpazo fixo un buraco na porta, polo que Saltiños pudo entrar moi rápido abríndolle o resto desde dentro. Noutro lado da casa, os monstros decidironse por fin a cruzar ese corredor moi despacio, ese oscuro corredor, ata que no final da porta abriuse só a outra vez. Cupcake decidiu cruzar a primeira, pero dun golpe a porta fechouse nas súas espaldas. No, estou só. Oh no, estou só. Sentiu de súpeto unha man que lle tocaba no ombreiro. Xirouse confiada pensando que sería un dos seus irmáns, pero non. Sorpresa, soy un payaso asesino. O resto escoitaron esa voz de payaso do outro lado da porta e colleron a Light, que tiña a cabeza moi dura, e con el golpearon ata tirala abaixo. E así aplastar o payaso. Ay, qué brutos somos, ahora teño un chichón. Olliños, co seu ollo que todo ve, viu o resto dos irmáns na entrada da casa e correron todos cara alí. A vez que eles corrían, unha boneca diabólica corría outra vez escaleras abaixo cun coitelo. Vampirín viu una e dixo. Oh no, esa boneca toda non. A boneca balanzouse sobre a boca cosida, cortou no co coitelo, coa boa sorte, de que lle descoseu a boca e dixo. Por fin puedo hablar, es decir... Oh my... É dicir, sen saber por qué, a Corneliños comezou a xirar a cabeza, mentras dicía. Satanás, Satanás. E Patiñas e Cubiños dixeron a vez. Oh no, Corneliños está poseída. Corneliños, mentre non deixaba de dicir Satanás, colleu a boneca diabólica polo pescozo e lanzouna pola ventá rompendo en mil ananas. De súpeto no chan comezaron a dibuixarse símbolos satánicos e acendéronse ao seu redor unha morea de candeas. Os monstros deberían descifrar os símbolos para salvar a Corneliños da posesión infernal. Rosisón ribiuno moi claro. Entre os símbolos poñían. Catapulta, tapán, Corneliños sanará. Entón todos os irmáns colleronse das mans e formaron un círculo e repetiron. Catapulta, tapán, Corneliños sanará. Catapulta, tapán, Corneliños sanará. A Corneliños por fin deixou de xirar a cabeza e falaba xa con normalidade. Por fin saíron da casa e fora comezou a chover caramelos, cos que puideron encher as súas bolsas. Chegaron despois unha noite moi dura á súa casa, onde lle contaron a mamá e papá monstro as súas terroríficas